A actividade deste centro cesa co incendio do local. Por don Enrique Rivera Rouco, sempre nos temos que ir remontando a don Enrique, cando tocamos algún tema da historia das Pontes, sabemos que un dos seus presidentes foi don José Castro Vélez. Por informacións facilitadas por don Manuel Ares, sei que o último presidente que tivo o centro foi don José Vilaboi Pajón, e a súa directiva estaba formada por don Guillermo Iglesias, que era o barbeiro na Avenida de Galicia, don Antonio Pena, barbeiro na Praza do Hospital, don Manuel Pernas Vellas, da reloxería Pernas, na Avenida de Galicia, e don Antonio Rodríguez, da tinturería Ideal, na Rúa Rosalía de Castro. Esa foi a última directiva. Entre outras moitas persoas que, como logo veremos, van ter moito que ver co nacemento do novo liceo, atopámonos con don José Vilaboi Pajón e don Jesús Castro Gregorio. Posto que na fundición do primeiro e na forxa do segundo son os lugares onde van ter lugar as conversas para o nacemento do liceo. Incluso, pois, as primeiras xuntanzas, como non tiñan local, celebrábanse o ben na forxa ou ben na fundición. Ali se xuntarán uns días, pois, na fundición ou na forxa, don Jesús Castro Gregorio, don José Vilaboi, don José Rei, don Vicente Soane, don José Durán, xunto con outros ponteses para impulsar o nacemento desta nova sociedade. Porque se repite, é dicir, a xente que leva un pouco as rendas do liceo ou de crear estas sociedades, é xente que, a maioría que estuvo fora, que viveu ese mundo de sociedades, a influencia que tiñan beneficiosa para, digamos, dar algo de cultura no povo tamén. Entón, pois, esa característica vais a ver, por exemplo, con José Luis Vilaboi Pajón, despois hai algún dos presidentes que tamén estuveron en Cuba, ou xa veremos despois. Ali aprende o traballo da fundición dos metais, chegando a ser un moi bo fundidor. Na illa coñece os movimentos sociais asociativos e isto o levará a presidir anos despois na súa vila o Liceo de Artesáns. Despois de 6 anos en Cuba, regresa ao seu pobo, onde dá mostras do bo dominio do seu traballo de carpinteiro, ebanista e fundidor, montando primeiro unha serraría na estrada de Castela e logo unha fundición na Avenida de Ferrol. Exerceu de alcalde das Pontes dende o 8 de xulio de 1931 ata o 30 de maio de 1936 e faleceu o 9 de xulio de 1990. Outra persoa que tamén ten que ver con o nacemento de traballaba o ferro, facendo e arranxando todo tipo de ferramentas. Casou con don Antonio Fresco do Pico, 6 de xuño de 1930, e tiveron 5 fillos, Jesús, Manuel, José Antonio, Vicente e Carlos. Persoa implicada na creación e no funcionamento do liceo, pois tiña moitas inquedanzas porque houvese un local onde a sociedade pontesa pudese disfrutar. Formou parte da quinta directiva, faleceu o día 5 de marzo de 1999 e con el tamén morreu un oficio do noso povo, pois foi un dos últimos ferreiros tradicionais de forxa das Pontes de García Rodríguez. Hai que desar a forxa. Cales son as razóns para que naza o liceo? Ben, pois, se nos situamos en 1954, estamos nunha situación de posguerra, prácticamente. Non había xa o centro de artesáns, porque ardera, como dixen antes. No 53, en 1953, inaugúrase o casino no primeiro andar do Colexio Santa María, e o casino iba a acudir a clase alta, digamos, pontesa. Entón, había unha necesidade para a clase media baixa de ter tamén un local. Entón, ese tamén é outro dos motivos, digamos, para crearse o liceo. Foi o primeiro presidente electo que tivo o Liceo Recreativo e Artístico. Era veciño do Freixo, concretamente do lugar das Eiroas, onde naceu no ano 1913. Como a tantos outros, a Guerra Civil colleu-no servindo no exército e deixou estragos nel
mutilado de guerra co rango de sarxento do cuartel de Santa María. Xubilouse co rango de capitán. Faleceu no ano 1979. Era unha persoa preocupada a nivel social pola xente, pola súa mellora na calidade e disfrute de vida. A súa filla, Elba Rei, casou con Uxío Novoneira, coñecido polo Lisco. Naceu nos Pontes o 19 de xunio de 1905. A idade de 14 anos emigra a Cuba para reunirse ali que xa estaba o seu pai. Regresa uns anos máis tarde, por un curto período de tempo, e logo volve a La Habana, como se decía naqueles tempos, ata principios dos anos 40, que regresa definitivamente. En Cuba coñeceu os movimentos sociais e culturais da época, e cando volve a casa trata de poñer en práctica grande parte do aprendido na illa caribeña. Primeiro tomando parte da directiva do Liceo de Artesáns e máis tarde apoiando a apertura do Liceo, pois tiña o desexo de que houbera un local social para a clase media deste pobo e contribuir na súa presidencia durante dous períodos distintos. Con inquietudes teatrais e musicais organizou obras de teatro para a xuventude. O 14 de maio de 1945 casa con Dona Luz Allende de la Osa e fixan a súa residencia no Chamoselo. Tiveron dous fillos, Mariluz e Vicente. Na Habana aprendeu o oficio de carpinteiro vernizador e no seu primeiro regreso traballou co señor Cabero facendo mobles e no segundo definitivo con don José Vilaboi na funeraria. Na casa do Chamoselo vivirá ata o seu falecemento o día 5 de febreiro de 1977. O cuarto presidente, Jesús do Puerto Cabo, era membro da Garda Civil e logo montou unha sastrería. Casou con unha filla da Asunción de Fermín, chamada, tiveron unha filla que lle puxeron polo nome María Felisa, coñecida por Marifeli. Tivo a sastrería onde hoxe está o Lugo, no ano 1921. Chegou no 47 ás Pontes de García Rodríguez como empregado da empresa de Rodolfo Lama para traballar na construción da central térmica de 32 megavatios. Traballou posteriormente na empresa de transportes Toseiro e logo no Banco Bilbao, onde estaría ata a súa xubilación. Casado con dona Cándida Casás García, tivo unha filla chamada Ángeles. Gracias outra vez por estar aquí, por apoyarnos moralmente no traballo que está facendo aquí na José María. E como dixen de outra vez, vou dicir, como dicen en cine, continuará. Espero que non nos deixe dar mal, continuará a relación da historia, porque desde o ano 54, 63, queda desde o 63 ao 2018. Casi nada. Hai un cacho de camiño, Vamos facer o camiño a Santiago a pé e chegamos antes que falta terminar. 4 libros de actas, non? Ou 5? 4, creo que había. Non, creo que son 4, non? 4. Eu creo que vin 4, dese día. Vale, están allí. Por eso, cando temos unha reunión, eu digolle a secretaria, ou Esteban Carrodeso, escribes o nombre de todos que están presentes, e unha vez que se fixo unha acta do que se acordou, firmano todos, para que non digan, eu estaba, pero non me acordo que son... Pero firmaxe. E logo non. Sí, nas actas veredes algunhas, porque eu tratei de tratar, en algunhas vese que hai problemas, tensións, pero non explican moito. As actas son un pouquinho así por riba, non explican o porqué. Supoño que habería rivalidades, grupos que querían estar, en fin, todo isto que se ve nas sociedades. Sí que está reflexado aí. Eu recordo, perdón, eu recordo que cando había eleccións para novas directivas, entón había un grupo que presentaba a súa candidatura, pero había outros. Pois había que ir con a asamblea que se facía a votar. Entón votábase ali no ese. Ou, por exemplo, a candidatura de José María ou a candidatura de Fernando ou de outro. E claro, despois líanse os votos e xa estaba. Pero sempre había un representante do goberno a ver de que se trataba a cuestión. Tanto cando eran asambleas generales como asambleas para elegir ese. E eu recordo que un das veces que iba moita ver era Pepe de Valentín.
que a maior parte de aquí dos presentes recordanse dele, verdad? As actas falan de un representante do Sí. gobernador, Pero pero era un non- representante municipal. Sí, pero era o municipal o que mandaba, Sí, pero sí. ele viña E incluso representando en algunhas ven o como nome. se fuera do gobernador. A ver de que se trataba. E logo ele daba un informe do que se había falado, do que le trataba. Sí, estaban moi controladas e incluso a moral e as boas costumes nos bailes, por exemplo. Tamén un pouquinho. Había un vixiante de portas e un... Despois... Sí, pero Sí. había outro cosa. Ven todo aí. Que as chicas se sentaban alrededor de la sala de fiestas e iban a sacar os monstros a bailar. E non podía negar o baile. Bueno, é verdade ou non? Alguna de vosotros estuvo presente. Eso non nas actas. Sí, Era iso. José María, unha pregunta. Dixetes, se non te entrei mal, que estuvera no Colegio Que? Santa María, o casino. Non? O casino O estuvo cas- na parte, no primeiro andar Sí. do Colegio Santa María. Non sei se foi un ano, Mira ti. dous, estuvo ali. Eu acordo de a miña mãe, que xa se vivir agora, tiña 100 e pico de anos, decía, os do casino leváronos os sofás que eran do liceo. Eso vou contar a ver. Levaron todo, que tiña aquela cousa. Eso tamén vou ir. Cando se fixo o liceo, bueno, aquela muller que estaba... Volvemos do Policeo. E un día ve un cierto señor de aquí de Puente, non vou dar o nome. E dixo, oye, a vosotros aquí, tal. Un destes levou aí que me dixo, mentre sea usted ao frente de aquí non se mueve. E esa frase dixo un coronel a Marina de Bouza en Ceuta, que fomos a la Coral, entramos o despocho del e tiña e Marina de Bouza en paz descansa sentouse na mesa, ai que se mesa máis bonita aí, e dixo, sí, porque estaba incrustada así desas como tipo marfil, bueno, non sei, e dixo, ya lo ha dicho otra señora, pero dije, esta moza non se mueve de aquí, e dicía o público, señora, a muller dele. Pois, Así que foi. eso tamén Pero, e de que non se move de aquí. no sitio de eso sabía. Cando se empezou a organizar, que tamén iban ali a barbería de Guillermo, para descanse, iban ali, xuntáronse tamén, e dicía a miña mãe, vai, a ver se fan o liceo, porque nos levaron todo, o que había ali. Pues volveron por liceo, están ali, hai tres. Tienen sus años, pero están ali, Sí, sí, sí. Están forrados, pues, que, en piel, cosa boa, unha artesanía moi antigua, pero digna de ver. Están ali. Claro, porque o casino, digamos que iba a sociedade A Sí. e a sociedade media baixa ao liceo. Claro, sí, pasa claro, que- sí, que era verdade. Porque eu recordo, No, sí de que- neno, sí que os bailes viñamos ao liceo. Despois, cando fixeron o lar arriba, pues, Sí. lógicamente, Se foron cambiando. xa por proximidade ibas ali, ¿no? Sí, Pero ao principio viñas ao liceo. Os de pé iban Santa todos Bárbara ali. incluso tamén se facía no Sánchez. Sí. Porque había, os jefes xa eran no lar, a mellor, algún ano, para pos tal, na empresa, E despois Liceo, Avenida e o Sánchez, porque como éramos tanta xente, Que esperaba jugando? Non sei. Están no mundo aquí, agora xa. Non sei, hai moitos proxectos aí polo medio, pero bueno.